Caracola Radio, a radio do CEI Plurilingüe San Benito de Lérez. Benvidos ao novo programa de Caracola Radio no CEI Plurilingüe de San Benito de Lérez. E hoxe temos aquí un programa moi especial, xa que imos a facer unha entrevista a unha invitada que ven dende moi lonxe. Ela chamase Plastiquina. Hola Plastiquina, que tal estás? Hola Javi, estou moi ben, gracias. Contanos, Plastiquina, ti de onde ves? Vengo de la Escuela Montessori de Canarias. Nací allí. Ah, de las Islas Canarias. ¡Qué bien! Entonces, dime, ¿prefieres que te hable en castellano? No hace falta. Entiendo muy bien el galego. Incluso falo un poquinho. Vale, moi ben. Dime logo, cal é a túa misión? Pues yo soy una embajadora de la UNESCO, encargada de trabajar los objetivos del desarrollo sostenible, en concreto el objetivo número 13, de acción por el clima. Mi misión actual es ir por los centros educativos concienciando sobre desplastificar. Hay que desplastificar. ¡Guau! ¡Qué interesante! Contanos, como podemos axudarnos dende as escolas? Pues la verdad es que vosotros estáis ayudando mucho. Sois un verdadero ejemplo. Ese trabajo de residuo cero que ha hecho la tutora de tercero de primaria con su clase es una maravilla, me encanta. Ah, sí? Pois mira, imos facer unha cousa. Imos chamar a Susi para que veña e nos explique o seu proxecto. Paréceche? Veña. Hola Susi, benvida a Caracola Radio. Estaba aquí falando con Plastiquina e comentoume o do voso proxecto, o proxecto de terceiro de primaria. Podes explicarnos un pouco en que consiste? Pois sí, é un proxecto que consiste en que o alumnado pois coñeza un pouco a realidade na que estamos a vivir, que é unha realidade triste por unha parte, non? Porque estamos a comprobar que a contaminación é algo que está non só en algo alonxado, senón que mesmamente estamos vendo no patio, non? E iso é o que máis a eles e a elas lles sorprendeu, poder facer algo a partir dunha realidade que eles viron. E que actividades facedes para solucionar este tema? Bueno, o asunto comezou pois facéndolles ver que é o que pasa, non? E a primeira actividade foi pois facer unha recolecta de todo o lixo que había durante unha semana que abandonaban os nenos e as nenas no patio, non? E foi sorprendente, sobre todo os primeiros días, que foi cando máis conseguiron coller. A partir de aí fixose unha análise dese lixo e decatámonos de que o que máis había era o plástico, non? Que aquel que bueno, non se degrada dun xeito natural e que prexudica de forma grave o noso medio ambiente. A partir de aí dixemos, con isto hai que facer algo, isto non pode seguir pasando, menos no noso cole, non? No cole de Lérez. Entón dixemos, comprometéronse en ser como dicilo, pois así como unha ecopatrulla, non? Cada 4 ou 5 nenos, e elaboramos unha carta para o resto das aulas para convidar ao resto dos grupos a participar na nosa proposta, que era analizar o tipo de residuos que traían coas súas merendas. E bueno, o primeiro, abraiados e abraiadas vían que sobre todo era plástico, produtos envoltos en plástico, evidentemente, e pouca froita e poucos bocadillos, non? A súa mensaxe era transmitir a necesidade de conseguir máis tuppers, máis botellas reutilizables, e a partir de aí elaboraban gráficas, non? Ian, cada ecopatrulla vai a unha aula 5 minutiños antes de ir ao patio e ali recollen os datos necesarios. Fan unha gráfica, polo tanto temos aí tamén a competencia matemática, analizan e realizan este tipo de gráficos, e como recompensa, se cada un destes grupos consigue traer a final da semana máis residuo cero que residuo total, pois temos como unha especie de mural no noso corredor onde lle poñen unha folla a unha árbore que agora mesmo ten moi pouquiñas, pero que pouco a pouco vai conseguindo máis. E pensas que os nenos, as nenas da túa aula están concienciados ou concienciadas que sí, que lles afecta o tema do residuo?
Sí, na nosa aula, dende logo, é cada vez máis significativo o impacto que tivo este estudo. Alégranse por traer cada vez máis tuppers, na casa van dicindo que mamá, papá, necesito que me compredes un tupper, unha botella que se reutilice, e si, na nosa aula, de cando en cando, non, pero a maior parte das veces predomina o residuo cero, é dicir, os tuppers e as cantimploras, como eles les chaman. Que maravilla. Bueno, pois eu creo que queda ben explicado cal é o proxecto e que merece a pena intentar chegar ao residuo cero. Pensas que daqui a final de curso conseguirémolo? Conseguiremos que esa árbore estea moi frondosa? Dende logo os resultados xa se están a ver, simplemente te tes que chegar ao corredor do noso cole. Moi ben, pois iremos hasta ali a ver esa árbore. Moitas gracias por vir, Susi. Gracias a ti, non foi un placer. Ata logo. Ata loguiño. Contanos, onde vas ir agora? Pues mira, Javi, ahora voy a seguir visitando Pontevedra, porque es una ciudad que me encanta, en la que los niños y las niñas van caminando a todas partes y en la que son muy felices. Me encanta verlos felices, tan felices. El cole que me espera está muy cerquita del río Lérez y me han dicho que se llama CEIP Manuel Vidal Portela. Ahí es a donde voy a ir cuando me marche del San Benito de Lérez. Anda, que ben. E que agasallos teñenche feito? Polos outros coles e por donde andioeches? Pues mira, Javi, he estado en unos sitios geniales. He ido al CEIP Isidora Riestra, de Pollo, que me ha recibido el alcalde y todo. También he estado en el Instituto de Ensino Secundario Luis Seoane, he ido al CEIP Marcos da Portela, me han regalado de todo. Puedes verme que llevo chapas, tengo incluso una gaita galega. Bueno, pois moi ben. Agardo que che gustara estar aquí na Caracola Radio e no CEI Plurilingüe San Benito de Lérez, coñecendo o noso alumnado de infantil, de primaria, que che vaya moi ben na túa misión. Cando queiras, xa sabes, aquí tes a túa casa. Gracias por vir, Plastiquina. Ata logo. Pues muchas gracias a ti, Javi, por hacerme esta entrevista en vuestra radio tan bonita. Y gracias a todo el alumnado del CEIP San Benito de Lérez. Y también al profesorado, que me ha tratado muy bien. Me voy muy contenta de aquí. Y muchas gracias por esta chapa tan chula que me habéis regalado. Gracias. Adiós.